Señoras e señores, son as 7:09 da tarde. Estamos, como sempre, cociñando nunha volta co prato da Televisión de Galicia. Como sempre, estamos en directo. E hoxe temos moita xente da Laracha. Pero, de feito, sodes todos e todas, non, da Laracha. Hai alguén que non sexa da Laracha aquí? Usted? É de fora, non? De onde é? De Arteixo. Bueno, está ao lado. Hai xente de fora. E veñen por unha cousa moi interesante. Tamara, que tal? Boa tarde. Hola, que tal? A ver, contame por que vides aquí. Que vides vender á televisión? Pois nós vimos promocionar a nosa carreira popular do Apóstolo, que é o 12 de xullo en Vilaño, na Laracha. Pero o Apóstolo é o 25, non? Pero é que nós tamén facemos as festas patronais e o Apóstolo que é o 25, sí. E a carreira que é, o sea, é unha carreira normal, non? A xente vai facer os 5 kilómetros ou o que sexa. Son 7 kilómetros. Tamén temos unha andaina solidaria, que parte da recadación vai para a Asociación contra o Cancro e a outra parte para Cáritas. Entonces, estáis todos invitados. Hai redes ou algo para que a xente se apunte, algún teléfono, bueno, que queres decir? Sí, o noso Instagram é Adro de Vilaño e o Facebook tamén, Adro de Vilaño. Bueno, pois queda dito, anotadevos a carreira, son 7 kilómetros, danse feito. Sí, é fácil, E se non que vayan a andaina, non? Claro, a andaina tamén poden vir. Bueno, pois agora que xa estuveches contando todo isto, vouche pedir que chames ti aos cociñeiros, vale? Entón, tens que berrar, que pasen os cociñeiros, pero moi forte. Bueno, todos, va, todos e todas, a de 3. 1, 2, 3. Que pasen os cociñeiros! Vámpala! Correu máis que a ti, Non estou eu para facer 7 kilómetros, que faz vergoña? Non. Ponte tranquilo. Estou tranquilísimo. Non estás. Non estou para facer 7 kilómetros, Non está, non. No. Ni 7 metros, casi. No, 5 kilómetros levo ben, pero a partir do quinto... Venga, Pero bueno, podemos ir hasta ali, ou? A onde? A Aí vai, que carreira. tira a sartén. No, eu a correr non corro, Por qué? porque non teño por que correr. Bueno, pero... É por botar unha mao, ele Vilaño, joder. No, eu vou e poño uns pinchos. Vale. Déxate de... Vale, seguro que lles interesa para despois para reconstituinte, non? Para que rematan a carreira. Ostras, correr 7 kilómetros. Bueno, que eles dixeron o seu Instagram, nós non dixémolo nós, así que, por favor, @a voltas co prato e podedes seguir a este programa, non que sabedes que están todas as receitas, así que, por favor, seguídenos. E agora sí, imos cociñar, señores e señores, a ver que nos trae Sandra de Vilaño, na Laracha. Hola vos, chamome Sandra, veño de Laracha, teño tomates na horta, encantan os tomates, fago sen ensalada con lechuga, con pepino, algunha vez algún guiso, as lentejas. Gustaríame que me derades algunha receita para facer eu na casa. Un saudiño a toda a xente de Padronelo. Un aplauso para Sandra, vamos! E aí está, aí como é? Ostras, ti cambiaste Vai o lo paso. mellor que vos. Vai del millor. Que Sandra de Vilaño, claro, estamos en tempo de tomate xa casi, non? Estamos aí, empeza a sair. Eu sei que vos sodes moi fans dos tomates. Sí. Sei que vos encantan os tomates para cociñar, así que, pregunta rápida. Cal é o teu tomate favorito? O corazón de boi, Por qué? porque me gusta moito. Dixéchelo bastante namorada, Sí, porque me gusta moito. Porque ten a piel finiña, ten a carne, si ten moita carne, non ten moita semente. Está boísimo. Vale para todo, vale para salsas, para ensaladas, para todo, para todo. Para comer como unha mazá. Para comer como unha mazá, sale do huerto xa o comes. É que vas facer, ti? Eu vou facer unha tarta de tomates. Porque torta non de hai tomate. corazón de boi. Xa mirates pa ali. Sí. Pois son cherries. Xa o sei. Porque non hai corazón de boi. Xa. E cal é o tomate que máis sabor ten durante todo o ano? O cherry. O sea, Dixéchelo ca boca pequena. Dixen eu ca grande. mira que escaparate de tomate máis chulo, parece que estás vendendo tomate aí en calquera froitería. Que Sí, pasada. en dos plantei onte, plantei cherries onte. Ah, pero ese sale, os cereixes se Plantou sale. miña mai, meu pai. Bueno, pois eso é o que vai Todo miña traer a planta. nosa queridísima Begoña Vázquez. Xulio, cal é o teu tomate favorito? Pois o corazón de boi tamén. Tamén? Joder, Pois macho. cae aquí, sí. Pero despois hai un que é moi típico en Navarra, que é o feo de Tudela. Ah, de Tudela, será, non? É o feo de Tudela. Feo de Tudela. Chamas así. Feo de Tudela. Pero por que tomate feo que é moi sabe feo, ben? porque de feito é un concurso de cal é máis feo. Pero é tamén a mesma liña, unha pel moi finiña, moi pouca semente e super carnoso. Entón están calquera dos dous. Dixo con ganas super Home, carnoso. cunha Que super ventreja carnoso, que bonito eso de tes un Burela. poquinho, no, tes un poquinho de sal, vas botando, vas comendo bocaos. Vale, e ti que faz? Eu vou asar tomates. Vale. Vou asar tomates, os pequeniños vou nos asar só, os grandes vou nos rellenar Ole. con un poquinho de mozzarella e con polo. Outro escaparate de tomate que ten aí Xulio Mato. Pois, señoras, señores, isto ten que marchar, que se nos acaba o tempo. Facemos tomates, pedazos escaparates, no voltas co... Que ten moita plancha. Vale, no voltas co prato, marchamos con
Begoña Vázquez, veña. Muller, é que, sabes que hasta que diga marchamos con tal, non tens que marchar. Pero... Tiña que marchar, cañotas, tiña que marchar. Tiñas algo que non se podía ver á vista, A vida é así, que se te olvidan as cousas. Por que tes ao revés? Xa estou o media mando? cascada. A ver. Mira, vamos a explicar a Galicia unha cousa. Isto é unha pasada. Porque vamos a facer unha tarta salgada de tomate con burrata, bueno, neste caso, se queremos usar mozzarella, pero vai ser rapidísima, fácil, xa verás. Pero pensei que iba a ser máis espectacular o que ibas decir. No, vai ser espectacular porque tú a poder facer. Bueno. Eso é o máis importante. O máis importante é que aquí empezamos co molde do revés. Vale? Pero por qué? Porque sí. Vale. Porque atende. Atendo. Estes moldes poden usar das dúas maneiras. Podes usar por adiante, podes Eu usar creo por detrás. que os inventaron para usalos dunha maneira. Pois, foi igual que as latas de bonito. Tamén se inventaron para unha cousa, as latas de bonito os tambores, e nós na miña casa facíamos queixo nelas. Así que vale para todo. As cousas hai que dar uso. Vale. Que máis dá? Entón... Mira, neste caso, unha masa comprada, vale? Sí. Por qué? Super rápida. Vale, É raro que ti uses unha masa comprada. Bueno, por neste caso é para darlle a xente unha maneira de facer unha tarta rápida, super rica, vale? Cos tomates, agora que veñen, eu vou usar, neste caso vou usar cherries, pero podes usar calquera. Vale, Engrasei, cuidado que hai papel. engrasei un pouquiño o molde, vale? E agora vamos a botar así. Neste caso, como non é redonda, é cuadrada, vamos a recortar esas esquinas para que quede Atención, bonita. Alicia, estamos facendo a casa polo tellado, unha volta co prato, Vale? Sí. Begoña está empezando ao revés. Non ten nin a licenza municipal. Nada. Vas Cero ao para tul. cero. Mira, non é máis fácil isto que poñerlle unhos garbanzos por o medio? Sí, é verdad. Ya está. Eso é verdad. Pois hai que ter ingenio nesta vida. Correcto. Nada máis. Querelo dar como se fora un superconsello, dicir algo ou non? Eu creo que xa o dixen todo. Xa está, non? É que agora era o momento no que tiñas que dicir superconsello, pero pasaches de todo. Pasei un pouco de todo, sí. Entonces xa non pero damos. mira, xa está. Que pasa aquí? Temos que hai unha cousa que hai que facer, que é Buratear. picala. Vale, porque senón o que nos vai facer é inflar. Masa de empanada, Masa de empanada comprada. Podémola facer se temos tempo, pero se non queremos emporcar tanto a cociña ou non temos tanto tempo... Importante que sexa de empanada, porque dixeches como... Sí, Vale. millor que sea de empanada. Abro o forno. Vale, vai nos quedar millor para o molde, para todo. Veña, tempo e temperatura, Begoña Vázquez. 10 minutos, 200 grados. 10 minutos, 200 graus, aí vai. Sí. Ao revés, a masa, na volta co prato, deixamos a Begoña que vai seguir facendo cousiñas, seguimos con Xulio Mata a ver que nos conta da súa receita. Que pasou? De momento nada, Como pero... estás? Pero Ainda pode pasar. Moi ben. Ti que Xulio tal? Mato, a ver, que vas facer? Que tal? Bailache moito o fin de semana, Bailei seca, moito non? o fin de semana, Estás feito un bailarín Pasei últimamente. moi ben, bailei moito, dormín pouco. Bueno, pero eso é... É a vida dos 30. Son os 30 anos, É a así. consecuencia de bailar moito, É dormir así pouco. todo o tempo. Sí. Bueno, mira, estou Veña, primeiro peitugas. abrí unha peituga e simplemente vamos a sellar un pouquiño Vale. nunha tixola, vale? Porque despois, como vai ir ao forno, non nos fai falta que se nos cocine. Ole. Simplemente sellala para evitar o contacto ese cru, vale? Mira, aquí teño tomates. Teño tomate cereixa, bueno, que este é tomate pera cereixa, e un tomate calquera de ensalada que máis nos guste. Mira, Un tomate bastante normal ese. Estou collendo os trozos do centro Sí. para facer unhos montaditos, vale? E o resto que vamos facer é facemos uns cortes e vai ir para a fuente igual. Isto vamos a asar todo tamén. asar todo, vale? Vale. Non dixe unha cousa importante, sei que estades pensando, cañotas, olvidaste das cousas. No! 664-4834-19. Chamade ao Voltas co Prato, ese é o noso teléfono, vale? Para o que queirades. Se queredes facer algún comentario sobre a receita, se queredes dicirlle a Begoña que fai as cousas ao revés, podedes chamade ao 664-4834-19 e recordade que, como sempre, repartimos cartos, 50 euros dunha vez, Xulio Mato, E 50 doutra. na televisión dos tomates. Moi ben. E nada máis. Queres dicir algo máis? Bueno, dos tomates e os queixos, polo que vexo. Sei. Porque temos queixos dous. Bueno, vale, pero leva Bueno, mira. moitas máis cousas, non? Leva queixo, Sí, pero bueno, leva queixo, tomate e polo. froitos secos, Bueno, pero eso vai ser despois. Eso non ervillas. non adiantemos como diste, acontecimientos. alfábega. Alfábega. Digo, non, é así. Alfábega. Alfábega. Dilo así, Digo, sí. Alfábega. Sí. Bueno, Veña. mira, troceamos o resto que nos queda aquí. Vale. Vale, entón agora vamos a facer o seguinte, xa verás.
Vamos a facer moi rápido, eh? Bueno, isto sigo troceando despois para... Sí, para contarme máis cousas, mentre para que non está. perdas o teu tempo, vale? Exactamente, que é moi Eu sei valioso, que é moi valioso. moi valioso. Mira, separamos as tapas. Isto é como se fora unha base e unha tapa, vale? Entón, agora o que vamos a é facer... formato sándwich. Eso, o que vamos a facer é salgar todo primeiro. Ajá. E agora vamos colocar Unha peituga. un pouquiño de un filetiño de polo. Ibas a decir un pouquiño, pero recuas Mira, isto, porque... se tes pouquiño polo e moito tomate, Sí. tes un plato xa que ten tomate e polo. No, dai unha alegría ao tomate para que non se xa solo tomate. Comprámoslo vale? así, Que decir, Claro, el viña así, eso cando viña así. encargamos... Mira, isto ideal é escurrilo, xa tiña sin suero, pero mira como sigue soltando. Ah, eh? sigue soltando. Sí, sigue soltando. Entón, ahora, Eso é queixo, que é mozzarella. É un queixo mozzarella, Sí, é claro, mozzarella. mozzarella. Isto podemos poñer o queixo que máis nos guste. Buah, encanta o mozzarella. Isto, por exemplo, iría moi ben cun cebreiro, para que non se esparramase. Este non se esparrama demasiado. Conste que máis que a mozzarella, Tános marchando un señor en directo. Tános marchando un señor en directo. Adiós. Pero vamos chamar a convidada, quer decir, marcha porque irá ao baño. Algo terá que facer. Veña, vamos chamar a nosa convidada, recibimos cun fortísimo aplauso a Sandra de Vilaño, el Nararacha, un aplauso para ela. Sandra, arrímate para... Hola, Sandra, que tal? Benvida. Cruzaste con alguén por aí? Sí, con él, sí. Ah, coñécelo, non? Algo. Vale, o sea, intento... Está ben, non? Non lle Sí, paso... sí, nada. Bueno, Sandra, ti pedíasnos unha receita con tomate, non? Algo así, ademais, bastante de temporada, agora mesmo. E Xulio trae o seguinte, Xulio, Mira, contalle. eu teño aquí uns tomatiños que fixen uns montaditos, vale? Uns montaditos que collín a zona central do tomate, unhas rodajas así gordiñas, porque vamos a asar durante 20 minutos, entón que teña un pouco de estrutura. E o resto... Pregunta, antes de que sigas. A peituga fala moito, porque se a metes No, solo despois se non marcala, secas. solo marcala para que non se nos quede moi seco. E agora o que facemos é rellenamos todo demais co tomate cereixa. Hola. Isto vai ir ao forno uns 20 minutos a 180 graus. Para que nos quede todo asadiño. E despois, o que decía antes Cañotas, vou facer un majadiño con frutos secos, cun poquinho de alfábega, cun poquinho de perexil, e vamos fretir aquel pan e vai che quedar todo un Moi ben. compendio super rico para coller co pan, Oh, todo ese que rico. tomatiño asado. Que rico. Sandra, abre o forno a Xulio Mato. Espera, que non está, ainda non está. Voy Voy a poñer un poquinho de allo por aquí e un poquinho de aceite. Ah, vale. E non ten cousas que facer. Nada máis. Gusta che receita ou non? Sí, ten moi boa pinta, Sí? a verdad. Entón agora eso. Agora, Uns 20 minutos a 180 graus. veña, abre o forno a Xulio. Moi ben. 20 minutos, 180 graus, recordade que é o tempo que vai pasar no forno a receita de Don Xulio Mato e nós marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para lá. Hola, benvida. Grazas. A ver, Benvida ao mundo ao revés. é verdad. A ver con que che... Bótate para aquí. A ver con Mira. que che minte Begoña. Ves? Que? Teño feita a base da... É unha torta salgada. Unha torta salgada. Gustache a burrata? Sí. Pois vamos a facer unha torta salgada con uns cherries, uns tomatiños que xa teño cortados, que teño que dicir agora. Vamos a sacar un super consello. Ahora te lo que pedir. Veña, Espera. veña, ahora a ver Ten como que estar fago. mirando para a nosa cámara. Entendes? E agora, pegas, te miras para a cámara moi seria. Esa. Ti tamén, Sandra, moi seria. E podes dicirlo, Begoña. Super consello! Non sonou. Vai. Juan. Sí que sonou, sí que Sí, sonou. sí, que sonou. Os tomates teñense que cortar con coitelos de serra. Vale, hai uns coitelos pequeniños de serra que son os mellores para os tomates, porque realmente os coitelos normales o que perden é o fío, vale? Entonces, é importante. Además é complicado. Derfaise. Entón é moi co mesmo coitelo que cortamos o pan, cortamos tamén o tomate. Pois veña, vámonos a ver. Neste, Corta aí. non o teño. Toma, que o teño eu. Telo tú, trae para cá. É que só hai un coitelo. Eu non teño, di. Hai máis, hai que Sí, hai buscarlos. máis, hai máis. Hai Para que máis. se desapareceron. Sí. Entón, con que vas, o sea, como vai ser a tua torta? Porque tes ali a base ao revés. Temos a base, entón Pero- vamos a facer unha Vente máis cremiña para diante. de Aí queixo está. crema. Unha cremiña así para untalo. Oh. Vamos botar os tomates salteadiños así con un pouquiño de especies. E vamos a rematar cunha burrata e un pouquiño de xamón. Vale? Vale, gústame a idea, non sei que che parece a ti. A Xa verdade verás. é que ten un... Que vistosa queda. Sí, e A ver, ademais... vistosas quedan as dúas, polo que estuve mirando. Gracias, Non Fran. sei eu. É certo. Tenche que preguntar neste momento que estás vendo máis ou menos como van os tiros das dúas receitas, cal levarías ti pa Vilaño? Está difícil. Pa Andaina ou pa a carreira solidaria? Esta é que está bastante difícil. Calquera dos dous promete. Non sa... Pero neste caso non sei. Begoña, non sei. Mini punto pa Begoña.
A ver. Eu penso que calquera dos dous primeiro habría que probar, a ver. Claro. Pois vas a ir pensalo coa tua xente ali, despois chámate, vale? Moi ben. Veña, un aplauso por ela que está connosco na Volta ao Prato. Venga, Laracha. Bueno, hoxe comezamos a semana celebrando que atempado o tomate vai chegando o paseniño ás nosas vidas. Convén lembrar que os tomates galegos son pesados, aromáticos e case mellor que calquera bisté. Pero non sempre foi así. Polo visto, antes de que os domesticaran en México, eran pequenas baias amargas. Costa imaginalo bastante. Aquí xa chegaron grandes de todas as cores, amarelos, vermellos, negros ou mesmo azuis, aínda que nos costou un pouco abrirlles as portas ás nosas cociñas. Tiveron que pasar case 3 séculos para ser unha das hortalizas máis consumidas a nivel mundial. E agora non queremos imaginar un mundo sen refritos, gazpachos ou tomates recheos. Poñede a prova, como sempre, as nosas receitas e xa nos contaredes que tal quedan en @Voltas co Prato, onde nos tedes que seguir, Por favor, que estamos a menos de 100 de pillar a Galloso, a Esther, ao Luar, fainos moita ilusión, de verdade que sí. Así que, por favor, seguídenos, espallade as receitas e admirade a beleza da mellor cociñeira de Galicia 2024, Begoña Vázquez. Dale. Va a hacer un pouco de pimenta. Vamos aí. Mira. Vamos Que bonita ahora. imaxe. Mira, isto xa vai mal. Xa empezamos. Xa? Estate mareando? Xa me está mareando. Cabreácheste porque sacaches da imaxe. Estaba vendo a xente na casa eso. Pois é que necesito que se me... Que funcione. Que funcione. Este está furlando. Ahora sí, ahora vai Este empezar. está furlando, vale. Vale, vamos facer a cremiña. Vale. A crema. Para a base da nosa tarta. Vale. Vale. Moi sinxelo. Vale, vamos coller un pouquiño de queixo crema. Aí. Vale. Tomate seco deste. Tomate seco, isto dá unha Deshidratado, non? potencia de sabor. Eso está boísimo, Isto podémoslo facer agora nas casas, cando empezan a temporada de tomates, que moitas veces nas casas non o facemos. Cortamos Sí. os tomates á mitad, botámoslle un pouquiño as ervas que nos gusten, non? Sí, mestúralo con herviñas, non? Claro, mestúralo con herviñas, que queiras, un pouquiño de sal, e metémolos no forno así a pouquiño, uns 80-90 grados, e xa se van deshidratando eles solos. E pois podémolos conservar en un pouquiño de aceite. Sí, sabes? porque veñen todos como eso, Sí. en aceite e Mira, tal. De ese feito, aceite- aproveita o aceite Claro, normalmente. mira, aí vai aproveitado. E agora que vamos facer? Ten que estar además moi aromatizado ese Vamos aceite. picar. Aquí Hola. está co orego, con un pouco de pimenta, un pouquiño de sal. Sabes, isto Queixo é crema. unha pasada. Tomate seco, o aceite dese tomate seco. Sí, é un pouquiño de alfábega que llevamos a botar. Que rico. Vou dar aquí voltas a isto, vale, Beu? Sí, Porque sí. ti, se non é Sí. por min, bota o leite por fora. Sí, hombre, sí. Ai, Jesús. Sí. Vamos apañaos. Que sepas que ahora non vai. Claro, Ahora deixou de ir. pa que andas? Pa que andas? Pa que tocas? Ahora, que tocas? deixo. Ahora. Deixa aí, non lle toques a nada. Xa está. Aí vamos. Isto cheira moi ben, Home, claro. Por qué? Porque isto é unha... O sea, o tomate xa é rico de por sí. Guau, ule pero moitísimo. cando deshidratamos, ainda é máis rico. Vale, colle moitísimo máis sabor. E aquí que lle botaches? Pois lle botaches pimenta, a tixola esta. Pimenta, un pouquiño de sal, Ole, ben. alfábega e un pouquiño de ouregos. Ole, moi ben. E ahora aquí vamos a botar tamén un pouquiño máis de ourego, así. E listo. E aquí, nos tomatiños, vamos a Mel. hacer un pouquiño de nada, vale? Mel. Un pouquiño de nada. O mel, sabes que o tomate ten a súa acidez. Sí, sí. Pois en vez de corregir Corríxelo. esa acidez con azúcar, o que facemos é con mel. Ese truco está moi ben. Gústame o truco san de Begoña Vázquez. Que é sustituir o azúcar por mel. Claro. Si tes mel das túas abellas, ollo, Home. Eso Sí, sí. corríxeche. Nos tomamos mel sempre. Vamos. Non se queimou. Mira que era hermano, Casi, Era hermano. Casi, Dame ganas de darche co trapo. Casi. Maligno. Vistes como fixo? Dá unha volta, veña, abre e anda. No, está perfecto. Está perfecto, Dixeches, vamos. Maldita seas. Ai, muller, que risa. Ai, que risa, sí. Que ben, Que risa ben tía o pasamos, Marisa. Que ben o pasamos. Vamos alá, mira. Aí está, ves? A ver, Vamos coller. ahora, caiu chachapo ou algo aí, non? Eu agora últimamente tiro con todo. Non pasa nada, non pasa nada. Isto algo trenca. Entón, recordamos a xente que igual hai xente que Mira. entrou agora moi mal, por entrar agora no Voltas co Prato, xa tiñas que estar antes. Temos a masa ao revés. Esa masa fixo ao Mira. revés. Fixo ao Aí vai, revés a mira. masa. Ves?
E con que masa foi? Con masa de empanada. Pregunta de concurso. Con que masa fai Begoña Vázquez a súa masa da torta? Masa de empanada. Da comprada, Da comprada. Hoxe non traballou porque dixo que quería Nada. facilitarlle ao espectador e á Claro, espectadora. para que... O traballo. É para ti tamén. É pa min sabes? tamén. Se invitas a alguén á casa, mira. Masa de empanada, 664-483-49, chamade a voltas co prato, son 50 euriños, para concursar, así que, por favor, chamádenos e falade con nós. Mira, Hola. vamos agora a botarlle esta cremiña de queixo, vale? Oh. Aí, Bueno. mira, que rico. Isto vai E ahora- todo en tempo real, Dalle o remexos un pouco. Tou. Imos ir a Vigo, Begoña. Que maravilla. Pasou aí, saliu un jalo por medio. Sí. Paulino, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como ¿Qué tal? estás? ¿Cómo anda eso? Bueno, aquí andamos, como sempre, un día máis, xa sabes, na oficina. Bueno, Non é así? vexemos todos os días. Sí. Bueno, moitísimas grazas. Oiche, ten que facer calor en Vigo, Oh, dime a min, que pola mañá non deben a desbrozar. Ostras. Ostras. Non é o mellor día para andar desbrozando. Eso sí que canta, Bueno, pero De que brozar, toca. como non Sí, sabes sí. tú. Vale, Paulino, veña, por 50 euros quero que me digas de que é a masa que utilizou Begoña hoxe para a súa torta. Masa de empanada. Moi ben, aí está, un aplauso, 50 euros que marchan para Vigo. Para Paulino. Gracias. Un programa que bonudo. Paulino, moitísimas grazas por chamar, parabéns polos 50 euriños, xa sabes que esta é a tua casa, vale? Igualmente. Veña, un Bico. bico. Caloguiño, chao, Vamos chao. ao forno, Begoña vai moi ben, quer ir ao forno. Quer ir ao forno. Vas ir ti só ao forno porque eu marcho con Xulio. 10 Canto tempo? 10 minutos a 200 grados. 10 minutos a 200 grados, imos con Xulio, hai que deixala traballar. Hai que... Bueno, pues eu peguei un montón de froitos secos xa aquí, Ole, mira canto mesturache. Mira, avelá, améndoa e noz, vale? E botei un bo chorro de aceite de oliva, que nos queda así, un poquinho sueltiño. Oh, que gusto. E agora vamos a picar tamén unhas follas De? sin medo de alfábega, Aí vale? está. Que? Albahaca. porque No. Me gustame como dis a última gaga. Alfábega. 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 Me gustame, sí, sí. Que, como se pronuncia gelo? No, pero é que che sale como así un estilo vasco que me Xa gusta, estamos, sabes? xa estamos co estilo É vasco. que me sale, Pesado, sale aí un deje pesado, euskaldún que me encanta. Bueno. Sí, sí. Bueno, mira. Mira como é receta. Ole. Guau. Eh? Isto podería ser un talo nunha torrada. Esto, claro, por eso estamos facendo aquí o pan. Vale. Esto podemos, o pan vai ser para acompañar todo Os tomates e todo. a tomatada que estamos facendo no forno, Hola. vale? Pero se queremos facer unhas tostadiñas ou con este refrito, cortar un poquinho xamón e poñero por riba. Joa. Sirve para calquera Mira, cosa. está vendo aí a xente na casa, mira, está se vendo a Xulio, Como Aceite, está fritos iso, secos e todo. Está súper rico. Como está agora iso? que temos que esperar a que nos pite o forno eses 20 minutos, Ajá. que non sei canto faltará. Ti queres que che pite en algún momento? Eu, no momento en que pase o tempo, Sí, sí. está-me dicindo que o cronómetro di que falta 1 minuto e medio. Ah, bueno, entón perfecto. Mira, dame o tempo xusto de ir sacando o pan. Entón, vou falar con Sandra e veño. Veña, Vale. feito. Veña, imos co público de voltas co prato. Vamos para lá. Venga. Ahora é cando podedes aplaudir, eu non dixen nada. Hola, Sandra. Hola. Está a situación difícil, Está moi difícil, a verdad. Eu que estou aí de prato, estou lindo e... Teñen os dous unha pintaza maravillosa. Esa é a frase que máis repetiches en todo o programa. E ademais non é por nada, pero fresquiño para ahora para Eso é verdad. os días de calor. Eso é sano. verdade, Ostras, teño que preguntar se despois, se eso frío, está bo tamén. Pois é unha boa pregunta. Porque ao final, sabes, quente está guai, pero se ven un día destes que está petando o calor así fresquiño, non é mala idea. Vamos a preguntar. Pois vamos. Veña, vamos con Xulio Mato. Un aplauso para Sandra, que está con nós con a volta co prato da Televisión de Galicia. Ven. Ponte aí dese lado, aquí con Julius Matus. Bueno, Sandra. Aí. Ahora se debe Xulio, pasar que? casi 1 minuto e medio, non? Queres que abramos o forno? Eu, por min, sí. Pois, Sandra, adiante, Vamos lá. cando queres, Vale, abres o Sandra. forno. A ver que sai de aí, Sandra, está, Galicia. buah, está perfecto, está Que asadiño. pinta. Hola. Está asadiño. Ule super ben. Hola. E mira aí. Mira que, Wow. mira como están, mira, vouche enseñar como están de asadiños e todo, mira. Oh, Eh? oh. Tendriños. Que E ahora maravilla. facemos, arrimamos o pan para aquí. Mira, e vamos a botar. Tras, traballaches, Este Xulio, picadillo que curracho, temos, Sí, sí. aquí está a maxia toda do prato, este picadiño, ese pan. E vai dar un toque. Esto, como preguntabas ti, Cañotas, esto podemos comer frío perfectamente. Ah. Claro. Incluso podemos facer un bocadillo con él, Eso é o que me parecía a Claro. min, sabes? Que ao mellor para facer un bocata ou así, Claro, está moi ben. ahora mira, Ao fin e ao cabo colocamos así o talle pan. poñendo pan pasado Claro. por aceite.
Podemos coller ahora con unha culler xa daqui e xa nos servimos. Vou preparar de feito Por certo, para que probe. cantos tomates grandes utilizaches? 4. 4. Estás seguro? Sí. Pois veña, con 4 podemos unha cea, xa vedes, pa moita xente. Pregunta de concurso, cantos tomates utilizou don Xulio Mato? 4. Tomates grandes, Fixécheme 6, dudar, 4, 4, 8, 3, 4, 9, chamada de 50 eurillos. Sandra seguro que o sabe, cantos tomates utilizou? 4. 4. Pois chamada a voltas co prato, que repartimos cartos e agora así vamos a dar un fortísimo aplauso a don Xulio Crack Animal Mato. É así. E vamos coa asustadiza de Begoña. Veña, ábrelle tamén o tío forno. Ela xa está ali, xa non quere nin que lle o abran, xa quere abrilo ela. Home, quero un tachán. A ver, queres un tachán? Un berro como ovella, dame igual. Un tachán para Begoña. A ver, Aí vai, vente mira. por aquí, Sandra, vente por aquí. Así. Vou ver tamén. Mira. Moi ben, A ver, está quente, Queima. Está quente. No, vai estar frío, saindo do forno. Quentiña. Mira, vámola a rematar. Vamos Hola, a rematar con con un xamón. xamón. Así. Moi ben, Co xamón, xa lle chega, porque son é moito. A min... E agora, vamos a botar a burratiña. Ostras, é que levo... Que isto é unha maravilla. Mira, agora aí. Guai, que aburrado. Vamos a abrir. E aquí. Mira, mira. Mira, mira. Uau! Mira Así. como se cae todo. Aí. E agora vamos a rematar con un pouquiño de orego Que rico. e unhas alfábegas. Aí está, pois se lle aplaudimos a Xulio Mato tamén lle temos que aplaudir a Begoña Vázquez, é que... fin. Veña, vamos probar, Sandra. Tira palo, pasquinino. Ui, perdón. Que, cortalle un cacho, Vou. É que vas moi lento, Pero pode comer a de Xulio e xa vou cortando, xa vou. Veña, vai comendo de Xulio Mato aí cando Xa queira, vou. Sandra. E ti dalle aí. E recordamos, que repartimos cartos, cantos tomates grandes usou Xulio Mato para reencher o polo de queixo. 4. 4. Vale. Imos a Lugo. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ti, por casualidade, non saberás cantos tomates grandes usou Xulio hoxe. Sí, 4. Vale. Pois 50 euros para ti. Vale, gracias. Moi ben. Bueno, non sei, que che parecen as receitas? Probaríalas? Sí, manda más fácil que probo. Ostras, daqui a Lugo igual... Igual... No pasa nada. Que está casado home, no Ardelucus. Pero claro, está desde de post-Ardelucus. É bastante depurativo isto para despois do Ardelucus, No, sobre todo se che leva feito, que non hai que traballar. Estás cansado? Claro, exactamente. Ti saíches polo Ardelucus, saíches ou non? No. No, vale? Fixo ben, aforrou na casa, María. Aforrou na casa. Bueno, María, pues mandamos un bico enorme, parabéns polos 50 euriños, vale? Veña, hasta logo, chao, chao. E agora sí que chegou o momento de Sandra de Vilaño, da Laracha, que ten que decidir, cal dos dous gaña ou a voltas co prato o día de hoxe? Decir que é moi difícil porque están os dous boísimos, pero neste caso decántome por Xulio. Don Xulio Mato! Estaba mirando outro prato, e non sabía, Estaba duvidando, Xulio, non sabía. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega, vemos mañán, con máis receitas, como sempre, no voltas co prato, da Televisión de Galicia. Chao!